a miña opinión personal é que máis que prohibir ou controlar deberíamos de supervisar, non? Hai un exemplo por aí que é o do coche, que igual que non lle deixamos o noso coche, os nosos fillos ou o noso alumnado, non levan o coche sen ter un carné de conducir, sen saber unhas certas normas, non? Sen coñecer os perigos, pois nas redes sociais é o mesmo. Pero neste caso non existe ningún carné de conducir, entón o que temos que facer é esa supervisión, é dicir, temos que poñer uns límites, pois en canto horario, límites en cantos lugares onde poden utilizalo, pois por exemplo, non se poden utilizar nas comidas, non? Ou o tipo de canto tempo poden utilizar a internet ou os móviles tamén é importante, non? Iso non quere decir que sexa maravilloso, igual que conducir o coche é fantástico, é moi vantaxoso, nos leva a moitísimos sitios, é moi útil, pero temos que ter cuidado con eso. Entón, é máis acompañalos, supervisar, que prohibir.